Boas de novo. Neste caso temos o episodio 2, que é Riders Camp. Non sei como está traducido, pero bueno, que imos ao campamento da xente que nos estivo asaltando, porque somos moi majos e queremos darles un saúdo. Básicamente, despois do asalto, de todo o que aconteceu en Greenest, hai como unha pequena posta en común, vale? Se fala coa castellán, bueno, no meu caso era unha muller porque tiro os dados e según saia son homes ou mulleres, así que non vos liedes se non corresponden cos do vosso caso. Se faría unha posta en común e se vería que falta xente. Entre esas persoas falta Leosin. Aquí pon que Nesin achégase e lles pide axuda para que pois traían ao seu amigo, que é un monxe que viña a investigar ou a razón que teñades. Aquí creo bueno, que dá as súas razóns de que pode ser útil e dos seus vínculos. No meu caso, como xa era quen viñan a buscar, sí que lles interesaba. Entón, bueno, hai que intentar que este gancho sexa valioso. Tamén, de todas formas, o gobernador Nighthill lles ofrece cartos por ir a Talí a investigar a onde levaron todo, e logo estaría a razón de por que está pasando todo isto, se houve unha razón detrás e demais. Entón, hai que ter moito cuidado de non dar información de máis. É dicir, hai un capítulo posterior no que a idea é averiguar a onde se dirixen e con que obxectivo. Co cal, se o saben agora, perde un pouco de seu as razóns. Entón, agora mesmo hai que centralo máis na parte de Greenest, de por que atacaron, de recuperar a xente, recuperar a Leosin, saber que está pasando. E, bueno, hai persoas que lles pedirán obxetos persoais, persoas que simplemente queren saber que as súas persoas queridas están ben, se teñen ganchos de pois ver a Frulan ou a Redmir ou algo así. Pois tamén está interesante. No meu caso, Redmir era a nai adoptiva dunha NPC que foi ao final bastante relevante para o grupo, unha NPC totalmente inventada. Entón, bueno, nese caso tamén tiñan algún extra máis, bueno, non o sabían, pero cando descubriron tiñan ese extra máis. Este capítulo é moi interesante. Así como tivemos por un lado pois todo este asalto á cidade e o asedio, agora temos unha misión de infiltración. Entón, a misión de infiltración comeza simplemente seguindo o rastro, recopilando información antes de ir, negociando polas armas ou que se poida conseguir, e logo pois intentar seguir o rastro. Ao ir seguindo o rastro, detectan como unha fogata e demais, e aí se van con sisilo ou non, poden sacar un poquinho de información e lles avisan de que máis adiante pois habería uns gardas preparados por se alguén os sigue. Con eses gardas, o meu grupo estaba avisado creo que non o pon na aventura, pero chegaron a tirarlles rochas dende enriba e demais para facelo máis emocionante, que non puderan subir a atacalos, ou igual si o pon, non estou moi segura. Entón é interesante tamén avanzar ata aquí. Neste caso son mercenarios, me parece, pero tamén se pode sacar certa información sobre o culto, porque poden comentar, bueno, son un pouco raritos, sempre fan así ou así, os xestos que veñen aquí como do culto, e que aprendan un pouco a integrarse, pero tampouco demasiados, porque iso, son mercenarios e será algo que viran en plan, iso, poden comentar, son unha xente un pouco rara, tal, bueno, podedes dicir o que querades, non? Pero no meu caso estiven xogando un pouco con iso. Creo que de feito deixaron vivo ao mercenario principal porque simplemente era xente que se movía por cartos, non tiñan nada persoal en contra deles. Acordaron que non os traizoara, por suposto. Entón, nada, cando avanzan, achéganse ao lugar, o meu grupo decidiu esconder as armas fora, por se acaso, claro, se os pillaban, pues, decidiron deixar algunhas, é dicir, non todas, por se os pillaban, logo fuxir, ter algo. Entón, as esconderon ben. Estiveron un rato ollando o comportamento das entradas, dos accesos, e así o que podían ver na distancia.
E un pouco cando tiveron asumido o comportamento da xente, pois se infiltraron, en plan, iban falando coa xente, non acceden demasiado ás tendas, había algunha situación graciosa de alguén que o confundía, en plan, ei, ti, por que te liaches co meu mozo outro día, ou o que fora, porque se lles parecían, ou intentaban seguir as conversas, sí que fuches ti o que me roubou a mochila, gracias. Claro, logo todo por Nuestra Señora ou o que fora. Entón, bueno, vanse dando pistas. Tamén está interesante a parte de non acceder en sí á tenda de líderes. O meu grupo non se atreviu a chegar demasiado, pero sí botar así unha miradiña. Entón, bueno, pois aí terían de novo un contacto con Ciangrad, supónse que están aquí parte das magas vermellas, entón tamén poderían mirar algunha. Se hai un momento de trasfondo no que esa maga estea vinculada con algún trasfondo, é unha boa oportunidade para que vexa algún rasgo dela, ainda que non entre. Pois non sei, que se asome diga, ves ese símbolo ou inmediatamente ves unha maga de tai e che veñen recordos ou calquera cousa que dea xogo. Isto non vos interesa, pero... o campamento é bastante grande, como podedes ver aquí. Isto está a unha escala de 100, 200 ou 300, porque aparte está a varias alturas. Entón, a entrada sí que poden entrar a pé, pero según como vayan a sair, en que circunstancias, poden ter que escalar. O meu grupo tivo que escalar. Se o fan ben, non os pillarían. Non pillarían o grupo e non pasaría nada. No caso do meu grupo, a verdade é que o fixeron bastante ben, algunha cagada que sortearon e demais, e averiguaron onde estaba Leosin, que creo que é a portada do episodio, que basicamente o teñen, entre comillas, crucificado, o teñen aí encadeado. Pensade ben como vai ser o tema das cadeas, vale? Porque según as habilidades que teñan e demais pode que se lles faga imposible poder liberarse. Entón pensade ben como ides facer ou se os amordazan ou non. No meu caso, ainda que o fixeron ben, os atraparon porque o do grupo era un traidor. Entón, pois avisou de que estaban por aquí e os atraparon igual. Non entendían nada e lles pareceu super injusto, comprensible. E acabaron todos aí encadeados. Conseguiron escapar porque, se non recordo mal, a feiticeira non sei se usou maxia sutil ou que, entón puido empregar man de mago ou algo así. Se curraron bastante a forma de escapar e conseguiron sair. Probablemente Leosin tamén lles axudou. Aquí ollo con como se rolea a Leosin, porque pode xerar moito odio. Leosin realmente deixouse atrapar porque quería averiguar máis. Entón, se queredes que haxa, o sea, igual vos mola que haxa unha relación así extraña, pero se queredes que haxa unha relación máis agradable con Leosin, podedes transmitilo como ainda que sou idiota, porque non sei como isto pode soar razoable, que o faga con moito entusiasmo e tamén en parte estratégica, é dicir, sí, foi demasiado temerario, pero o importante é que alguén averigüe cousas. Me arrisquei, me saiu mal, pero se me quedo máis tempo pois podo averiguar. Creo que no meu grupo medio noquearon para levalo ou negociaron, non o recordo, pero tengo unha personalidade peculiar, Leo, sí, vale. Entón, bueno, creo que é interesante pensar ben como se vai rolear e logo as informacións que poden atopar por aquí. A mí nesta parte me gustou moito, a parte de infiltrarse das situacións e de ter que resolver, ser conscientes de que non poden liala porque, vamos, a desproporción numérica é brutal. Se hai unha batalla e non teñen opción, como moito correr e sorte que quen poida escapar. E logo ter que resistirse pois a dar unha contestación se elles din así porque aquela inútil que golpeamos están hablando da súa compañeira que está o carón cuberta coa máscara. Entón, non sei, poden darse situacións ou incluso de que vexan que son tamén como eles, quero dicir que lles dea que teñan empatía por ese grupo porque son humanos. Algúns están aí pois por esa fe acérrima, pode ser que estou aquí, gracias por vir saudar, está todo ben porque quero dalo todo pola Nosa Señora porque é a única que nos acolleu despois da perda da miña familia, sinto que é o único que dá valor á miña vida. Quero dicir, que vexan que hai distintos tipos de persoas, que non é todo blanco ou negro, que hai grises e que hai persoas que están aquí
porque lles aporta, aínda que, bueno, cometan delitos e demais, ao final hai moitos grises. Entón pode ser interesante e logo ver como resolven para sacar a información, para topar a Leosin e para sacalo de aí. E a aventura propón que logo de sacalo volven a Greenest e logo veñen de volta. Hai xente que lle parece que isto é unha tontería e que xa que están aquí que xa se metan dentro da cova. No meu caso si volveron, a mí non me parece unha tontería, pero entendo o razoamento. A mí me parece interesante que volvan, que Leosin como non estivo moi de acordo, incluso antes de que o leven pode dicirlles vale, marcho con vos porque estou mal ferido e tal, pero prometedeme que ides volver. Ou o que escoiten que se van a marchar pronto e demais, pero que decidan irse antes e logo sabendo que marchan ou escoitando algo ou coa información que consideredes que volvan. Xa na propia campaña lles piden que volvan. E a entrada da cova é interesante que vexan os gardas diante e que saiban que aí se protexerá algo. E Leosin, xa que estivo aí, podería ter escoitado que ali dentro hai algo interesante e que por iso pois se estaban quedando máis tempo, pero pode tantearlles a dicirlles bueno, como van a notar que desaparecimos, quizáis agora decidan marcharse antes e poidamos ir a revisar ou que efectivamente noten marchas de varios carromatos ou que sexa e que digan, imos intentalo. Pensade ben se isto pode ser complexo ou non, porque sí que a idea é que volvan. Entón o que vexades que encaixa máis co grupo, que entren directamente mentres Leosin volve, que Leosin vaya co grupo, valorádeo, pero non sei, a mí gustoume moito esta parte de infiltración e aínda que as escenas, os capítulos non estén moi ben balanceados nestes, se se comportan non terían por que morrer. Aínda que atrapen o grupo. No caso de que atrapen o grupo, tamén xogade co que os poden entrevistar de forma privada ou grupal. Obviamente o trato non vai ser bo, pode ser que, pois non sei, no meu caso creo que ellos cuspiron no chan, ou eles tamén de volta, non? Un pouco de sentirse que o resto se sienten superiores a eles e se sienten inferiores. Frulan, Redmir poden ter unha interacción cun do grupo inimigo xa. Incluso se vos vides moi arriba, podería estar aquí Severin, que no meu caso era Seglevia, é dicir, a mala final. Iso é como vexades, nin sequera terían que saber que a xefa podería ser simplemente unha muller que se achega, incluso poderían pensar que unha prisioneira ou unha muller con dúbidas. Aquí xogade con ambigüedade como queirades, pero podería desachegala, ou incluso que vaya tan elegante que logo se ves en outro lugar non a recoñezan. Con elegante me refiro ao uniformada coas roupas do culto e demais. Entón, bueno, se os atrapan, se atrapan o grupo, pode ser interesante esas interaccións e a quen van coñecendo. En moitas se xoga, non, con esta rivalidade e incluso podedes a quen lle guste crear aquí un amor-odio con algún personaxe, se sabedes os gustos que ten. Entón, bueno, penso que é moi de roleo esta, así que nada, xa non vos lío máis. Agado que vos sexa útil e o mesmo se tedes comentarios, suxerencias, porque eu estou dicindo de memoria, isto xogueino en 2019-2020, creo que durante a cuarentena, así que me acordo regular, pero iso, suxerencias e adiante que sempre son moi interesantes. Sorte cos dados.